aparte de ser un acto religioso, tamén era un acto social. Os veciños maiormente os maiores, pois, viñan a vivir todos á misa, porque daquela, o que non viña á misa, ao mellor era mal visto. Entón, o cura, igual, dependía como fora o cura, que había curas que eran un pouco severos e amenazaban a xente, bebida, tal, había que virse a confesar, os pequenos viñamos todos á misa, eu fui sacristán, uns anos, porque depois, según iban vindo outro que era Dios, iba vindo dos sacristás. Bueno, tiñamos, viñamos á misa, había moito, daquela parroquia tamén, moitísima xente. Abarrotábase de xente a iglesia, así. Depois salíamos pa os pequenos, cando éramos pequenos, a correr, a xogar uns outros, e cando fomos un pouco maiores, pois, fazer comentarios, falar cos veciños e tal. Depois subíamos, bueno, eu vivía aí no centro do pueblo, pero que era da parroquia, pois subían hasta ali, había tabernas, tomar algo, e charlar, sí, había moito, era un encuentro social, unha boda, claro, había que falar co cura, o cura iba a buscar ou te mandaba a buscar o permiso a Mondoñedo, e, bueno, depois as bodas eran as bodas, cando me casei, pois, vamos a ver, era nunha parroquia aí a 11 kilómetros, e íbamos a familia invitados, íbamos buscar a rapaza á casa, o día da boda, iba o marido, o novio, mellor dito, en aquel momento, e aos familiares, os pais, aos amigos, aos invitados, íbamos á casa da novia. E ali tiñan pasteles, non todos os sitios era igual, pero había esas cosas. Tiñan os pasteles e os viños e estábamos ali tomando hasta que era hora de ir para a iglesia. Chegábamos á iglesia e a unha boda como a da hora, íbamos o padriño coa novia e a madriña co novio ao altar, e ali o cura dábanos a bendición e o siquiero. E despois íbamos comer, neste caso, na casa de meus sogros, tiña unha casa bastante amplia, tiña como un pasillo grande, e fixemos a comida ali na casa viñeron algún camarero, e bueno, así. E despois fomos de luna de miel a Santander, unha semaniña, ou 10 días. Ali estivemos 8 días, depois recorrimos un pouco o norte de España, por Madrid, bueno. Pero, bueno, moita xente naquela tampouco non se podía permitir ir así de luna de miel. Iban pa casa. Eu teño oído a algúns que se casaban. Unha vez tiña ali un obreiro á nosa casa e dixo, caseime hoxe. Ás 6 da mañá fomos casarnos á iglesia que... Foi ela pa casa dele e el pa dela. E viñeron, el veu traballar á nosa casa e, bueno, unhas bodas celebrábanse como sempre. Despois había tamén outra costumbre, cando se casaba, daquelas bodas normalmente facíase na casa da novia. E de noite, tiñan un pajar ou un local así ao pé da casa, e iban os veciños xogar ali. Non sei como se chamaba iso, non sei por esa cosa. Ibase xogar ali a un local e viñan invitar os da casa da novia. Despois, se era unha novia que non había moito respeto, igual lle cantaban tonterías ou que houbera. Agora que estou recordando isto, que moitas veces non penso niso, chama-me a atención como o sistema que había de, xa te digo, incordiar ali a familia da novia. Pero estábamos a 30 ou 40 rapaces, as rapazas non, eran homes. Moitas veces acababas en liorta, porque vivíase demais. Era unha vida, desde logo, se o penso ben, totalmente distinta.